O que queremos anunciar é que hai escasas horas acabamos de comunicar á empresa Altri a resolución de arquivo do seu expediente. Como saben, este procedemento pois o iniciamos e así o comunicamos tamén aos medios hai uns meses para pois tramitar o correspondente arquivo e caducidade no seu caso. A empresa formulou alegacións, estas alegacións non as consideramos pois adecuadas ou suficientes para pois estimar o que pretenden que continuar co expediente e polo tanto pois vimos de resolver, como digo, de xeito definitivo e firme por parte da Xunta de Galicia ese arquivo definitivo, digo, do expediente de Altri. Para coñecemento tamén pois é unha resolución administrativa que polo tanto pois cabe un recurso contencioso administrativo como contra a mesma. Isto é o que temos que anunciar. Non sei se hai algunha pregunta ou algunha cuestión. Sí, fora dese recurso, entendemos que este proxecto estaría xa morto se finalmente pois, o proceso acaba. Habería posibilidades, ou a empresa manifestou posibilidades de iniciar outro proxecto, ten intención de seguir instalarse aquí? Eu non teño coñecemento diso, a empresa o que está é pretendendo continuar co procedemento que ten iniciado. Ese procedemento saben que ten unha solución técnica moi concreta, que é unha conexión eléctrica á subestación de Palas de Rei. Esa subestación non está prevista no borrador de planificación xa moi avanzado e que o Ministerio ten intención, polo que di, de aprobar a finais de ano. Polo tanto, o que podo dicir que o proxecto actual que está tramitando a compañía pois é inviable por non ter esa conexión eléctrica. O arquivo é definitivo, a declaración de impacto ambiental ademais saben que ten un plazo de caducidade de 4 anos, xa leva pois un ano e pico de vixencia, co cal pois este proxecto parece que non ten moitas posibilidades, por non decir ningunha, de sair adiante. O que vai a facer a empresa pois teñen que falar con ela, evidentemente.